Volveu fuxir, segundo medios cubanos. Falamos de Martiño Ramos, Martín Soto, en Cuba, o profesor ourensán condenado a 13 anos de prisión por violación e abusos continuados a unha menor. Foi coñecerse a súa presenza na Habana e facer as maletas con destino a un paradoiro descoñecido polo momento. Todo indica que Martiño Ramos facía vida pública na illa caribeña como fotógrafo, baixo o nome de Martín Soto, ata que se destapou todo. A Policía Nacional teno entre os 10 delincuentes máis buscados de España nunha lista negra na que hai outros 2 galegos. Coñécese polo alcume do Rambo galego. Este luns volve sentar no banco dos acusados. O xulgado do penal número 2 de Ferrol acolle a vista oral contra Alfredo Sánchez Chacón por varios roubos que supostamente cometeu en casas habitadas de zonas rurais de Ferrolterra. Os asaltos deste vello coñecido polas forzas da orde tiveron lugar despois de fuxir do cárcere de Monterroso durante un permiso penitenciario. A Fiscalía pide para él 10 anos de prisión. Boas tardes, luns 24 de novembro, benvidos ao Galicia Noticias. O mozo que acoitelou outro na Alameda de Santiago podería ser detido nas próximas horas. A Policía Nacional estreitou o cerco sobre él nas últimas horas. A agresión produciuse esta fin de semana logo dunha discusión entre varios grupos de mozos. O acoitelado está fora de perigo. Os dous son adolescentes. E tamén buscan un condutor que escapou despois de ter un accidente en Santiago. Primeiro chocou contra unhas escaleiras de pedra que deixou desfeitas e despois bateu contra un coche que estaba estacionado na rúa. Os veciños da zona queixanse do tráfico e a velocidade a que circulan os coches. É unha autopista e pasan a unha velocidade que é moito. Se nos puxeran aí un semáforo, ainda bueno, pero é que pasan hasta que hai unha desgracia. Cando pasa unha desgracia é cando se dan de conta. Atopar praza de estacionamento estás a converter en algo cada vez máis difícil en moitas localidades galegas. En cidades como Ourense mesmo hai listas de agarda para facerse cun deses espazos. A falta de aparcadoiros disuasorios complica aínda máis a situación, pero pola contra en vilas máis pequenas, como Celanova, Verín ou Xinzo, deron cunha solución, grazas aos Leira Parkings. Tratamos de favorecer que mercar en Xinzo sea cómodo e, por ende, favorecer, como digo, pois, os intereses do comercio, da hostelería e restauración. Fácil, aparcar afuera por marchar. De estar están ben, o que pasa é que este mismo que estamos aquí, este está fatal. Agora, cando chove, isto é espantoso. Pero bueno, aquí en Xinzo aparcase bastante ben. Primeira parada do Galicia Noticias deste luns en Tui. Alí un septuaxenario espertou de madrugada cando estouraban as fiestras da súa vivenda en Areas por mor dun incendio. A casa situada na zona da Bouza Balada quedou totalmente calcinada. A hipótese máis probable do orixe do lume é un curtocircuito nun enchufe que estaba conectado a un ladrón. Aínda quedaban puntos de lume varias horas despois de que se dese por extinguido este voraz incendio que calcinou a práctica totalidade desta vivenda do lugar de Bouza Balada, na parroquia tudense de Areas. O propietario estaba dormindo cando o estourido das fiestras o alertou do que estaba a ocorrer. E máis, ele estaba dormindo, estaba na planta de arriba e o incendio pola pinta orixinouse na parte baixa. El deuse conta polo estoupido que oiu, que pudo haber sido unha ventana ou calquer cousa, non se sabe a orixe de que foi. Pero, bueno, cando el saliu xa a casa estaba todo en llamas. A principal hipótese da orixe do incendio foi un curtocircuito nun enchufe con ladrón que había próximo a un sofá. Desconfían, según nos dixo o familiar este, que eu certamente non mirei nin ao sitio, pero pudo ser provocado por un enchufe que tiña un ladrón detrás dun sofá. O home, único habitante da vivenda, é un septuaxenario que fora bombeiro en Vigo e que, malia a insistencia de bombeiros e Garda Civil, non quixo recibir atención médica. A Guardia Civil dixolle que era mellor que fora polo menos ao PAC, el non quería ir dun principio, que fose porque esta persona parece que ten problemas xa respiratorias, entonces algo de fumo tuvo que inhalar, entonces. Só a estrutura da vivenda, o tellado e un pequeno habitáculo que o propietario empregaba como oficina se salvaron das lapas. Algúns veciños achegáronse durante esta mañá para ver se Manuel precisaba da súa axuda.
Veníamos por aquí, oye, es un vecino de aquí de la parroquia y poderle echar una mano y ofrecerse de lo que uno puede, si le puedo echar una mano, pues mira, la pena que non está por aquí. Os bombeiros do Baixo Miño realizaron a extinción nunha hora e media. Ata o lugar tamén se achegou a Garda Civil e o GES da Guarda. Tamén esta mañá houbo outro susto a xeito de incendio nun restaurante de Vigo, concretamente na Praza de Compostela. Segundo os responsables do local hostaleiro, unha fritideira quedou prendida dende a noite e ao chegar a persoa que se encarga da limpeza a abrir a porta fixo combustión. Non chegou a arder, pero sí que xerou moito fume, como vían nas imaxes, polo que os bombeiros tiveron que intervir para ventilar o local. Neste suceso non houbo feridos, o 061 só tivo que atender a limpadora polo estado de nervios no que se atopaba. Este mediodía este restaurante de comida italiana non puido abrir, pero contan con volver á normalidade esta mesma tarde e reabrir unha vez que teñan limpos todos os desperfectos e o local estea convenientemente ventilado. Un adolescente foi acoitelado esta fin de semana no Parque da Alameda Compostelán despois dunha discusión entre varios grupos de mozos. Segundo informaron fontes da Policía Nacional Galega, o mozo está fora de perigo e é moi probable que o que cometeu o acoitelamento, que escapou, sexa detido nas próximas horas. Son imaxes do sábado contra as 9 da noite, momento en que os equipos sanitarios e Policía Nacional auxiliaban un mozo adolescente ferido de 2 coiteladas. Segundo fontes de investigación, o acoitelamento produciríase neste lugar, nas inmediacións da igrexa de Santa Susana, no Parque da Alameda Compostelá. O acoitelamento tivo lugar logo de que, presuntamente, o ferido molestase ou se metera coa moza do autor dos feitos. Iniciaron unha lea en que este sacou unha arma branca e lle meteu ao outro 2 coiteladas no abdome. Inmediatamente despois fuxiu. Segundo informan as mesmas fontes de investigación, a vítima, coa axuda de amigos, foi refuxiarse para pedir auxilio cerca da estatua das Dúas Marías, onde se desplazaron con premura os equipos de emerxencias. O mozo foi trasladado ao Hospital Clínico de Santiago e está fora de perigo. A Policía Nacional tamén informou de que a investigación está aberta e enfocada. É moi probable que o agresor, tamén adolescente, sexa detido nas próximas horas. Imos neste punto en directo a Ferrol, onde este luns xulgan o coñecido como Rambo Galego. Está acusado de cometer varios asaltos a vivendas do rural en Ferrolterra tras escapar do cárcere. Andrea, contanos cal é a última hora dese xuízo. Sí, a última hora deste xuízo que quedou visto para a sentenza e que o acusado defendeu a súa propia inocencia. Desta vez foi xulgado polos delitos que cometeu entre marzo de 2022 e febreiro de 2022 e marzo de 2021. Ese ano que estivo fugado do cárcere de Monterroso. Son 5 delitos de roubo en vivendas habitadas da comarca de Ferrolterra durante ese ano que estivo vivindo nos montes da comarca. O xuízo estivo marcado sobre todo pola declaración do propio acusado que se defendeu a súa inocencia, declarou que non é unha mala persoa e que todo fixo por pura supervivencia. A Fiscalía pedía para él inicialmente 10 anos e este home estivo en contra desta pena. Yo soy la víctima por necesidad. Por comida. Sí, no iba con idea de robar. Deste xeito defendeu a súa inocencia Alfredo Sánchez Chacón, alcumado como Rambo Galego antes de comezar o xuízo, tempo que aproveitou tamén para rexeitar o acordo proposto polo seu abogado e a Fiscalía de 3 anos e 8 meses de cadea e solicitou a remuda do seu letrado da quenda de oficio que lle foi denegada ao considerar que se trataba dunha manobra dilatoria e un abuso do dereito. Na vista oral, na que permaneceu durante todo o tempo de pé, explicou que nunca empregara violencia e que tampouco roubara cartos nin xoias. Era una noche muy gélida, estaba muerto de frío y de hambre. Y había una puerta abierta y me metí dentro, pero del garaje, estaba abierta para resguardarme del frío y coger un poquito, a ver si había algo de comer. Vino un tío y ¿qué haces aquí? Tal, me cogió por el cuello. Y, joder, tenía un bastón que andaba cojo un poco y le metí con el bastón para defenderme. Bueno, yo creo que nos sorprendimos un poco los dos. Pues intentó defenderse, con intención de escapar, y así lo hizo. A la cartera que estaba dentro del coche. Falando roubo do 25 de xaneiro de 2022 nunha vivenda de San Sadurniño, polo que hoxe o Rambo Galego tivo que responder, pero tamén por outros dous, o último o 3 de febreiro do mesmo ano noutra casa da parroquia de Loira, en Valdoviño.
Estaba durmiendo y sentí un golpe en la ventana y salí a mirar y estaba el señor intentando entrar por la ventana. Y avisé a mis hermanos. Yo le pregunté, ¿tienes hambre? Sí. Fui a casa y le hice un bocadillo. Estaba a 4 kilómetros de casa, me llamaron que querían entrar en casa y cuando yo llegué ya estaba el guardia. E así foi como lograron prendelo tras pasar 11 meses fuxido aproveitando un permiso penitenciario no cárcere de Monterroso onde cumplía condena por un delito de homicidio. No seu informe inicial, a Fiscalía pedía para él unha pena de 10 anos de cadea, mentres que a defensa alega que cometeu os delitos en estado de necesidade. Estaba en Cuba. Falamos de Martiño Ramos, o profesor fuxido en de setembro cando o Supremo ratificou a súa condena a 13 anos de por violación e abusos continuados a unha menor. Facíase chamar Martín Soto, pero non andaba escondido. O contrario, facía vida pública e en redes difundía o seu suposto traballo como fotógrafo. Iso sí, foi coñecerse en España e fuxir da súa casa na Habana todo un. De seguida, lles contamos máis no Galicia Noticias. Atopan o cadáver dun ancián na súa casa de Burela. Ao parecer o home podería levar un tempo falecido. Os bombeiros atopárono moi cerca da entrada. Foron os veciños os que deron a alerta ao non conseguir contactar con el. O home vivía só. En principio non presentaba sinais de violencia, polo que todo apunta a que faleceu de morte natural. É o segundo caso este mes nesta vila da Mariña Luesa. En avión, a Garda Civil suspendeu o dispositivo de busca de Manuela Conde, a veciña de Piñor de 73 anos, desaparecida o 16 de novembro. Onte mesmo un grupo de 40 persoas peitearon a aldea de Rubillón, onde se lle perdeu a pista hai 8 días sen resultado. Tras unha semana de intensa busca, os servizos de emerxencias decidiron suspender o rastrexo. Tamén en Lalín abandonaron as batidas na busca de Clotilde Teixeira, unha veciña de 53 anos, desaparecida dende o luns pasado. Botouna en falta o seu home cando regresou á casa de traballar. A última pista sitúa esa tarde pasando xunto a unha gasolineira do centro urbano. Aparece e volve desaparecer o profesor ourensán fuxido tras violar sádicamente unha alumna. Martiño Ramos, exlíder de En Marea en Ourense, vivía na Habana dende setembro, pero segundo medios cubanos, o venres, ao ser descuberto, fixo as maletas e esfumouse. Está na lista dos 10 fuxitivos españois máis buscados. Carta de presentación nas redes sociais de Martiño Ramos Soto, que agora se dá a coñecer como Martín Soto. Novo nome, nova imaxe, novo domicilio e tamén nova profesión. Segundo un xornal cubano, o profesor de Ourense que fuxiu antes de ser detido por violar unha nena, faise pasar por fotógrafo na Habana. Está na lista dos 10 fuxitivos máis buscados. Como novedad, este año se ha incorporado 3 posibles apariencias físicas que se han desarrollado con la ayuda de la inteligencia artificial. Tiña que ingresar en prisión o 15 de setembro, pero en xullo xa fuxira. Malia a gravidade do delito polo que foi condenado non había ninguna medida cautelar. A policía localizouno en Cuba. Se barallaron algunha serie de posibles ubicacións e agora todo apunta a que está realmente ali en Cuba fuxido. O 31 de outubro, a Audiencia Provincial de Ourense lanzou unha petición de extradición. Cal é o problema? No caso de Cuba non hai un convenio efectivo de extradición, en todo caso se segue traballando para conseguir que este señor que está reclamado pola xusticia cumpra a súa condena. Botouse manda a Interpol, pero o suposto fotógrafo soubo que o localizaran e o venres, segundo contan os veciños, fixo as maletas e abandonou o apartamento onde vivía Novedado, o principal barrio residencial da Habana. Dende aquela o seu teléfono cubano está sen sinal. Segundo parece, estes meses non viviu agochado. Frecuentou ambientes culturais, exposicións, eventos, museos e relacionouse con artistas, donos de negocios e con modelos, as que, segundo medios cubanos, contactaba por Instagram para citalas na súa casa. Así empezou tamén, segundo se recolle na sentenza que o condena, o contacto coa rapaza que violou en Ourense e que acabou da maneira máis terrible. Dende os 12 aos 16 anos agrediu unha, violou unha e outra vez e someteuna a prácticas sádicas. Un día deulle unha malleira e deixou unha tirada no monte. Foron 4 anos de terror ata que a rapaza confesou. Aínda así o calvario seguiu porque o profesor tiña boa imaxe, reputada tamén como líder político local. Despois soubose que Martiño Ramos intentara contactar con outras rapazas do mesmo centro. A vítima ten secuelas graves, segue en tratamento psicolóxico e leva varios intentos de suicidio. O seu depredador está condenado a 13 anos de prisión.
A Martiño Ramos súmanse outros 2 galegos na lista dos 10 fuxitivos máis buscados. Un deles é Daniel Vázquez, un coruñés de 46 anos. Búscano por un delito similar ao do profesor Ourensán. Abusou e agrediu sexualmente unha nena de 10 anos. Ten complexión obesa, mide 1,70 m e ten entradas. A policía defíneo como altamente perigoso. Tamén é moi perigoso este outro home, Juan Miguel García, é de Vilanova de Arousa. Está acusado de ser o cerebro dunha organización de narcos relacionada co envío de cocaína dende Ecuador, camuflado nun cargamento de plátanos. A Policía Nacional agradece calquera pista no correo losmasbuscados@policia.es. Imos agora a Santiago. Ali un condutor escapou despois de ter un accidente. Primeiro chocou contra unhas escaleiras de pedra que deixou totalmente desfeitas e despois bateu contra un coche que estaba estacionado na rúa. Os veciños da zona queixanse de que a rúa soporta un tráfico excesivo e de que os vehículos pasan a moita velocidade. Desde primeira hora da mañá, operarios enviados polo Concello reparan os pasos da escalera de pedra que co golpe quedaron desfeitos. O estrondo do coche ao bater asustou os veciños desta rúa Guadalupe en Santiago. Nós estábamos na casa vendo a televisión e sentimos un ruido moi forte, eu salín afora, pero desde aquí non vin nada. Non vin coche ningún, nem nada. E pola mañá, cando me levantei desde arriba, vexo a escaleira toda perfeita. A máis despois fun ali os coches aqueles como quedaron tamén. E o coche, bueno, dous á fuga, claro. Xusto carón das escaleiras permanece estacionado o coche que quedou máis danado, pero houve máis vehículos afectados. Desplazou-no para diante e doulle aos outros de adiante tamén. Ao desplazar ese mesmo coche doulle aos outros. Os veciños queixanse de que os condutores circulan a velocidade excesiva e non respetan a limitación de 30 km/h desta vía. Eu vin, cando viña de noite, pois vin e dixen, joraba, menudo porrazo lle diron aquí as escaleiras. A 30 sobrepasados, ben pasados, porque iso a 30 non o fai un coche. Polo menos a 80, polo menos. Dai para arriba, A 30. Cando ven unha 30 van 20 a 50. Pero bueno, é iso que agora meteron unhas bandas novas, pero ainda así veñen bastante lanzados. Din que a estrada soporta máis tráfico por mor das obras nunha rúa próxima. Que están arreglando aí a carretera, esta é unha autopista. E pasan a unha velocidade que é moito. Se nos puxeran aí un semáforo, ainda bueno, pero é que pasan hasta que hai unha desgracia. Cando pasa unha desgracia é cando se dan de conta. A Policía Local de Santiago xa localizou o vehículo que ocasionou o accidente. Precaución para os que circulen pola A8 o seu paso polo concello de Ribadeo. Dende hoxe haberá cortes e desvíos no tráfico polas obras de mellora do asfalto. Os cambios no tráfico afectarán o carril dirección Asturias. Traballarase entre os kilómetros 508 e 516. A calzada neste punto estará cortada dende hoxe ata o xoves ás 8 da tarde, aínda que o corte podería estenderse ata o venres. A duración dos traballos podería variar en función das condicións meteorolóxicas. Para garantir a fluidez do tráfico vaise habilitar un itinerario alternativo pola Nacional 634 dende a saída 516 da autoestrada, a que dá acceso a Reinante e Rinlo. As obras forman parte do Plan de Conservación e Mantemento da Rede de Estradas do Estado en Galicia. A elas Transporte destina máis de 12 millóns de euros. A Dirección Xeral de Emerxencias vende activar o plan Inungal polas abundantes precipitacións e o risco de inundacións na nosa comunidade. As olladas e a atención están postas no río Umia o seu paso por Cuntis. Nuria, cal é a situación arestora aí? Pois a situación arestora é de melloría sensible, polo menos dende que escampou hai xa un par de horas, pero o certo é que esta localidade de Cuntis é un dos lugares de toda Galicia onde máis leva chovido nas últimas horas. Dende medianoite caeron aquí máis de 40 litros por metro cadrado, moita chuvia que foi parar a este río Gallo que se botou por fora en varios puntos, tanto augas arriba como augas abaixo, afectando
afectando, iso sí, de momento tan só algunhas fincas da Ribeira, non hai afectación polo momento nin a vivendas nin tampouco a negocios. Así é todo, Protección Civil e tamén membros da Brigada Municipal fan un seguimento estricto de como vai avanzando este río, un seguimento da cota para ver de tomar en caso necesario medidas como, por exemplo, podría ser o corte de algunhas rúas que son as que se adoitan inundar cando o río aumenta o seu caudal. Con todo, a previsión é boa, non se agarda que siga chovendo de forma tan cuantiosa nas vindeiras horas, así que, polo momento, como dicimos, a situación é de calma tensa. Isto é o que nos contaba o responsable de Protección Civil aquí en Cuntis. Nós estamos pendientes en todo momento, mesmo o equipo que queda de guardia, tanto pola noite, pois se chove moito, hai que actuar, hai que mover máis medios, ou hai que facer, pois estarse pendiente seguido, pero nestes momentos, o que leva chovido, desbordou o río, pero desbordou moi pouquiño, entonces non fixo falta actuación ninguna. A actuación que se está facendo é mirando que os sumideiros estén limpios, de feito os barrendeiros e o Servicio de Obras está mirando eso. Es por nós o que estamos mirando que non suba máis as cotas, según van subindo as cotas, pois vamos mirando xa para ir activando, pois de feito xa, se podes ver, xa temos vallas preparadas para se hai que facer un corte de calle, eso xa o temos todo preparado. Atopar praza de aparcamento non é tarefa sinxela en moitas localidades galegas. En Ourense, por exemplo, hai lista de espera en varios destes recintos. A ausencia de aparcadoiros disuasorios complica unha situación que, en cambio, foron quen de resolver nas vilas. É o caso de Celanova, Verín ou Xinzo de Limia. O concello de Xinzo de Limia conta con 5 aparcadoiros gratuitos espallados por distintas zonas da vila. Total de en parkings gratuitos, que son todos gratuitos, sobre 525 plazas. Con a vila que estamos aí rondando os 10.000 habitantes, está ben, é un porcentaxe alto. Estamos a traballar sobre un aparcadoiro máis de unhas 200 plazas. Para conseguir os terreos, o concello ten que negociar. Trátase de solo urbano que o concello arrenda por 5 anos aos seus propietarios. Os aparcadoiros atópanse en zonas con actividade comercial, sanitaria e administrativa. Trátase, din, de que atopar estacionamento non sexa unha odisea e ao mesmo tempo se facilite a actividade diaria dos cidadáns. Moitos dos vehículos que chegan ata aquí fano dende localidades próximas ou mesmo dende Portugal. Os aparcadoiros gratuitos como estes convertéronse nunha necesidade para veciños e visitantes, sobre todo nas zonas máis céntricas. Sí, utilizo, sí, é fácil. Aparcar afuera por marchar. Porque xa agora aquí, neste sitio, neste sitio está ben para aparcar. Se tes nenos, aparcar preto da carretera é perigoso, se tes un aparcamento moito mellor. Ou xa os días de choiva tamén. Eso si, hai que entran a sala en coches todos os días, eso é... Pero bueno, está ben, hai que eso non hai problema. Xinzo de Limia é un exemplo dunha situación que se repite noutras vilas da provincia. É o caso de Celanova, onde hai 4 destes aparcadoiros. En Verín son media dúcia. A idea non é outra que a de mellorar a mobilidade, facerlle a vida algo máis sinxela aos veciños e favorecer os intereses do comercio e a restauración local. A erosión do mar ameaza a estabilidade dunha urbanización construída a pé de praia no concello mariñao de Barreiros. Así o reflicte un estudo realizado polo Servizo Provincial de Costas para remodelar o paseo marítimo de San Bartolo. O informe engade que será necesario expropiar parte do xardín do bloque de vivendas para recuar o paseo. A urbanización construída hai 30 anos na praia de San Bartolo, en Barreiros, encóntrase agora en perigo. A erosión do mar fixo que se acurtase a distancia que separa o bloque de vivendas da liña costeira, tal como advirte un estudo xeotécnico realizado polo Servizo Provincial de Costas. Evidentemente, isto ao non ser un acantilao resistente, pois non. Isto vai pouco a pouco desfacéndose. Todos sabemos os que vivimos aquí, os que nacimos aquí, pois que eso non foi de agora. Iso era de sempre, e todo aquilo era o campo da festa. O campo da festa, na cual se efectuou unha venta a unha entidade privada, pero a erosión era sabida. O informe sinala que para garantir a estabilidade da urbanización vai ser necesario recuar o paseo marítimo. Para iso, haberá que expropiar parte da zona xardinada
do bloque de vivendas. La solución que pretenden dar es una solución que es a corto plazo, o sea, no va a solucionar nada, porque el retranquear el paseo significa que se va a solucionar temporalmente esto, pero dentro de X tiempo, más o menos, se va a producir otra vez esa erosión y vamos a estar igual. Xa non se pode acceder á playa, xa non se pode acceder a esa playa, hai que acceder de María Baixa, e baixo ningún concepto se pode acceder por donde as baixadas que ten a playa, de ninguna maneira. Como se pode solucionar ese problema? A solución dese problema é pasar todo o que é o paseo para outro lado, máis para arriba, e esa edificación ou demolela e facerla máis para arriba. Ademais de recuar o paseo, o proxecto contempla tamén suprimir os miradoiros e deixar o areal sen accesos, tal como se encontra por seguridade dende hai 5 anos. Un vehículo híbrido incendiouse a tarde pasada cando un guindastre trataba de recollelo nunha urbanización de Narón. As causas do lume aínda non se esclareceron, só houbo que lamentar danos materiais. Así quedou o vehículo híbrido que ardeu onte en Narón cando un guindastre o recollía na urbanización dos Chales do Couto. O automóvil, que era de alugueiro, precisaba ser remolcado por unha variada que a condutora se percatou ao percibir unha alerta no cadro do vehículo. En consecuencia, puxose en contacto co guindastre que acudiu ao lugar contra as 8:20 da tarde para tratar de retiralo. Con todo, foi cando tratou de leválo da costa na que se atopaba que o turismo entrou en combustión. Até o lugar acudiron efectivos do Servizo de Prevención, Extinción de Incendios e Salvamento de Narón, que comprobaron o estado do vehículo e o aseguraron, pois o condutor do guindastre xa extinguira as lapas. Alertada a Garda a través do 112 por aviso dun incendio que estaba a comenzar nun vehículo cando o técnico da grúa procedía a cargalo na grúa. A rápida actuación do técnico da grúa apagando, extinguindo o incendio con extintor, evitou que a cousa fora maiores. As causas do incidente, que únicamente causou danos materiais, continúan a ser descoñecidas. As causas do incendio as descoñecemos, sabemos que o vehículo estaba a ser retirado pola grúa, pero non sabemos se a avería foi o causante deste incendio ou foi outro o motivo que será o incendio no vehículo. Este que ven na imaxe é unha especie de poste da discordia. A veciñanza de Santo André de Xeve, en Pontevedra, está farta. Din que está no medio e medio, que obstaculiza a estrada e que aumenta a inseguridade viaria provocando accidentes. O poste leva, segundo din, 4 anos na rúa. A paciencia dos afectados chegou ao límite. Vémolo de seguida, aquí no Galicia Noticias. Presten atención estes días se teñen entre 60 e 69 anos porque van recibir un SMS da Consellería de Sanidade para citalos para vacinarse contra a gripe. Trátase dunha campaña extraordinaria que se levará a cabo a vindeira fin de semana os días 29 e 30 de novembro nos 7 hospitais galegos do Sergas. No caso dos comarcais, a vacinación concentrarase na xornada do sábado. O obxectivo é frear o avance anticipado da vaga de gripe e reforzar a protección deste grupo de idade considerado de especial risco. Lugo celebra esta semana o 25º aniversario da declaración da muralla romana como Patrimonio da Humanidade. Decenas de persoas tiveron un papel principal na conservación e divulgación dun monumento senlleiro, o principal atractivo turístico da cidade e un orgullo para os lucenses. Arqueólogos, historiadores, arquitectos, políticos e artistas contribuían nas últimas décadas a posta en valor da muralla de Lugo e aínda marcan as directrices para o seu futuro. A Xunta de Galicia aprobou o novo plan de conservación e posta en valor deste monumento que incorpora a sostibilidade como eixo da xestión do patrimonio. El equilibrio entre las plantas que son dañinas y las que no son dañinas, suprimir las que son dañinas mediante procesos sostenibles, por ejemplo, de biocidas, que es lo que estamos haciendo ahora, y a eso añadirle la problemática de la fauna. Fauna que no solo son cirios, sino que son murciélagos, que son reptiles. En 25 anos avanzouse na preservación e conservación dun monumento que aínda garda segredos por desvelar. Algún día podamos descubrir algunha desas portas que desapareceron ou que se tapiaron.
Unha das cousas que se ganou foi a peonalización de varias zonas da muralla, é dicir, guardar unha zona de respeto que alonxe a circulación de automóviles. A distinción da UNESCO supuxe un aumento do turismo e unha maior apreciación do monumento por parte da veciñanza orgullosa do seu símbolo. Como lucense é un orgullo tela de pé, mantela de pé. É unha cosa moi importante, unha fonte de ingresos tamén polo turismo. Do bonita que é, do ben cuidada que está, porque realmente é unha hermosura. É unha satisfacción moi grande, non? Unha porque veñen moitos turistas, e outra porque fai a cidade moito máis bonita. Alén do valor patrimonial, a UNESCO apreza a integración da muralla na cidade na vida dos lucenses. É unha maravilla non poder disfrutar desto, non? É algo insólito, non? Que en estos tempos podemos disfrutar da muralla inteira. A min é unha protección perfecta para a cidade e bueno, un sitio de paseo envidiable. Tras 2000 anos, a muralla romana segue protexendo a bella cidade que se abre aos visitantes a través das súas 10 portas. Increíble, la verdad, que tantos años después haya monumentos así en pie, es increíble. Luco me encanta. Yo soy de Venezuela y la muralla es lo más impresionante que he visto de lo que tengo de vida. Un amplo programa de actividades conmemora esta semana os 25 anos da declaración da muralla como ben mundial que culminarán cun gran acto institucional o 30 de novembro. Xa queda menos dun mes para o sorteo da Lotaría de Nadal e aumentan as vendas tamén de participacións. Son moitos os negocios os que lles ofrecen aos seus clientes a posibilidade de compartir a sorte. Os clubes e asociacións buscan unha axuda para financiarse. Da panadería, do clube de baloncesto, do bar de toda a vida, xa estamos en tempo de desconto para xuntar todas as nosas participacións cara ao sorteo da Lotaría de Nadal. Son moitos os colectivos que aproveitan estes últimos días para vender lotaría cunha pequena aportación. Todos os anos entre 12 e 15.000 euros. E nada, vendemos en participacións de 5 e desto quedamos un pequeno remanente con chexe €1 por cada papeleta e vamos xuntando o que facemos. Como é tradición en España, véndese ben, bastante ben, por non dicir moi ben. Nós, ademais, temos moita masa social, estamos nun pueblo pequeno que todo mundo nos conoce, e, bueno, de alguma maneira, hai xente que xa nos pide a lotería, xa está esperando que a levemos, entonces, pues, sí, véndese ben. É o caso de moitos clubes deportivos ou asociacións culturais, como a Rondalla Santa María do Porriño, que busca financiamento. Unha rondalla ten moitos gastos, pois tema de vestuarios, temas de instrumentos, se temos que salir, a calquera, se temos que salir a desplazarnos, digamos, tamén hai uns gastos que se xeneran, son rifas de 5 euros e o donativo é d'1 € por unha cesta de Navidad. Nos o que vamos a recaudar, pois digamos que sería ese euro. Tamén os negocios comparten cos seus clientes de toda a vida número cara ao sorteo máis popular do ano. Bueno, clientes de toda la vida que vienen al café a diario ya lo compran por obligación, como dicen, no, a mí dámelo que no vaya a ser, ¿sabes? Pero sí que hay un 10% o un 15% de gente que no es cliente y viene a por el 10º solo. Clientes habituales suelen ser, por norma suelen ser 10º. Moitas administracións reservan xa números propios para os negocios. É o tema de compartir, non? Chamase a lotería de compartir, vendese aí moitísimos, antes eran só as cafeterías, non? As que tiñan a lotería do Nadal, pero cada vez máis asociacións que fan para poder recaudar algo de cartos. Quedan menos dun mes para o sorteo, pero aínda moitas oportunidades para soñar co gordo. En Pontevedra, a veciñanza de Santo André de Xeve manifesta a súa preocupación por un poste de luz que obstaculiza unha das estradas da zona. Atópase concretamente no lugar de Sobral, onde o pasado mes de abril unha veciña resultou ferida grave tras chocar contra el co seu vehículo. No medio da vía e sen sinalización. Así se atopa un dos postes do tendido eléctrico de Sobral, na parroquia de Xeve. Leva neste estado dende hai 4 anos, cando o propietario da vivenda máis próxima a él remataba as obras do seu inmoble. Foi entón cando o Departamento de Urbanismo do Concello de Pontevedra solicitou o retranqueo do muro da súa propiedade para ampliar a estrada. A reforma levouse a cabo, pero o poste permanece no seu emplazamento orixinal, obstruindo parte da vía. O Concello require que retranquemos o muro que había aquí antes, o antigo muro de pedra, e tivemos que botar para atrás. Que pasa? Como o poste efectivamente quedou onde estaba.
quedou no sitio, entón, bueno, pues, lo que hai, é un pouco peligroso. Na súa actual posición, os veciños da zona reclaman que o poste supón un perigo para os condutores que pasan pola estrada, especialmente aqueles que non son da parroquia e descoñecen o estado da instalación. Ademais, lembran que o pasado mes de abril xa se produciu un accidente no tramo cando unha muller de 70 anos que resultou ferida grave estrelouse co poste tras sufrir unha avería na marcha do seu vehículo. Non é solamente daqui da parroquia ni do lugar, é que veñen de afora tamén, pasan coches a todo momento. Por un lado é moi transitado pola iglesia, porque é a ruta da iglesia, e sobre todo vindo da parte de arriba, pois eso parece que xa te pegas. Sobre todo a los que vienen de allá, afectan mucho, porque si no te das cuenta, lo pillas de frente porque está justo donde no debe de estar, claro. Cando vas os coches e non estás se non controlas, podes levar o poste por diante, como xa pasou en abril. Froito do incidente, a base da instalación resultou visiblemente danada, outro motivo de preocupación para os residentes que piden a reubicación do poste para evitar accidentes futuros. Rematamos por hoxe, quedan xa con Marta Darriba do Telexornal. Moitas grazas pola compaña e que teñan unha moi boa tarde.